Our whole universe was in a hot, dense state that nearly 14 billion years ago expansion started. Wait, the earth began to cool, the autotrophs began to drool, Neanderthals developed tools, we built a wall. We built the pyramids, math, science, history, unraveling the mystery that all started with a big bang. Benvidos un día máis a Ciencia para Pequenos! Hoxe, como podedes ver, os espectadores dende a casa tivemos que cambiar de plató debido a que o experimento pode ter algún perigo. Entón temos un científico que se adica a experimentos máis perigosos. Como te chamas? Eu, Darío, meu apodo Silver, acórdate. Moi ben, o científico Darío, de apodo Silver, vai facer un experimento que ten que ver con que? Reaccións químicas. Reaccións químicas, eso xa sona bastante perigoso, químico. Mira, imos facer que imos ver o que fai o bicarbonato de hacendado cando o xuntemos co vinagre de vino. O sea, vas mesturar un sólido e un líquido. A ver que pasa. A ver que pasa. E coa reacción vai pasar algo co globo. Moi ben, pois cando queiras sorpréndenos a todos. Echando a... Vou botando o vinagre, ata onde? Ata a mitad. Ata a metade. Aquí na tapa. Poño o globo na tapa. Ata aquí non vai pasar nada, non? Non ten por qué. E agora pongo para arriba o globo. Agarro o Non tapón. hace falta. Pongo para arriba. Cuidado todo o mundo. Vai para atrás. Que pasou aquí? Que reacción química é a que se produce entre o vinagre e o bicarbonato? Pois o vinagre, como é un ácido e o bicarbonato é un alcaíno, fan que a reacción sexa que saia unha espuma e técnicamente tendría que inflar o globo, só que isto como é dos chinos. Pero estoupou, o sea que sí que se veu que o que provocou é un gas. Sí. O sea que é unha reacción química porque a sustancia xa non é un líquido e un sólido, cambiou por completo, agora era un gas. Moi ben, encantoume este experimento, aínda que temín pola miña vida. Moitas gracias, un aplauso para o científico. Bueno, hoxe tamén temos aquí a outra científica que nos vai falar, igual que Darío, de reaccións químicas. Como te chamas? María. A científica María, polo tanto, vai facer outro experimento onde se pode ver o que é unha reacción química, é dicir, un cambio de sustancia. E que elementos vas empregar para o teu experimento? Vinagre, un ovo, Vinagre, un ovo e un bol. Adiante, dime o que hai que facer. Fai ti. Metemos o ovo no bol e agora que hai que facer? Hai que botarlle vinagre un poquinho. Ata arriba, ten que cubrir o ovo. Pois se facedes na casa, o vinagre debe cubrir todo o ovo. Vamos a apretarlle forte.
Hoxe parece que os experimentos sempre empregan vinagre. Nos de hoxe, ao lo menos. Porque imos ter outro día máis con experimentos sobre reaccións químicas. Xa case está máis da metade. Un pouco máis. Un pouco máis. E xa está o cubierto de vinagre. E agora que facemos? Cerralo e esperar 48 horas. Hai que esperar 2 días para ver como vai este experimento? Sí, pois entón deberemos invitarte outro día para que nos ensines que pasa con este bol, este ovo, este vinagre. Deixámoslo aquí no noso laboratorio e vemos os cambios dentro de 2 días. Parece ben? Tes un oco para vir ao noso programa? Sí. Bueno, pois moitas gracias, vémonos no próximo día. Deita logo! Eso todo el mundo,